tal, señoras e señores? Son as 6:47 minutos da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como cada tarde estamos no Voltas co Prato. Sabedes que temos unhas redes sociais que son espectaculares, que imos camiño do luar, queremos pillar a Galloso. Antes de que lle caia o último pelo a Galloso, dos poucos que ten, iremos ao luar. En serio, Isto non é broma, vámoslo intentar. E ademais, no noso arroba Voltas co Prato temos un sorteo activo, así que, por favor, participade, xogade con nós, loitade por ese libro de Voltas co Prato, porque sabedes que hai moi poucos e ao luns diremos quen é o gañador ou gañadora. E agora sí, se as receitas é cousa vosa, os cociñeiros, e son maravillosos, se os poñemos nós, que pasen, por favor, Xulio Mato, Merchi Rodal, un aplauso por eles. E aquí están, señoras e señores, don Xulio Mato, dende Silleda, Merchi Rodal, dende Cangas. Merchi, como estás? Moi ben. Uf, véxote ben, Sí, está radiante. Chegou o verán. Bueno, chegou o verán, dixo chegou o Hasta dentro verán. un ratiño chegou o verán. Me parece que está chovendo ahora O mismo. sea, eu iba te presentar como a deusa, pero despois deste comentario, non sei se facelo, Xa vai acabar agora dentro un ratiño, pero Sí. levamos 3 días de verán. Aquí ainda non chope, está a punto, Está a Dentro punto un de chover. ratiño xa remata, pero... Vámonos facer ben, Xulio Mato, prepárate, porque hoxe temos connosco, no Voltas co Prato, a deusa das tortas. Xa está, xa está. Venga, vámonos a facer breve, que temos moita plancha, Ten moito que facer? Sí. Pero se iba a durar o programa menos euro dura máis, Dábache Dábache tempo a facer con cada vez menos. temos Foi máis porque o contenido. pediu este home. Dura máis o programa porque o pediu el. Sí, porque pediu el. Sí. Foi a señor TVG arriba, chegou a señor TVG e dixo: Oli. Quero que dure. Sí, foi xunta a Televisión de Galicia. Bueno, ao final, o que non Moi ben, perdemos Xulio. mirando po da deusa, perdémolo falando Correcto, espabientos. falando, Vamos, ó. Queres cociñar? Sí, que ademais, hoxe hai moita xente de silla de aquí. Ui, pois a ver que nos trae María José de Abades. Silleda. Estamos a preparar a 37ª edición da nosa Festa da Rosquilla, o domingo de Semana Santa, 20 de abril. Estades todos invitados. As nosas rosquillas facémolas nós e son 100% caseiras. E levan ovos, manteiga, fariña e as boas mans das nosas reposteiras. A ver que facedes vos, a ver se logrades unhas rosquillas tan saborosas como as nosas. Esperámonos a todos, domingo de Pascua en Abades, Silleda. Aí vamos, vamos. Non escoitamos. Non escoite. Igual, se baila todas igual. Da igual. A que non? Ahora, espera. Hai cancións de rosquilla. Hai cancións para todo. Pa todo. É increíble. Bueno, era a 37 edición. É a 37 edición. Porque aquí, mira, hai 3X, cada X son 10. A V son 5 e os palitos... Non tiñas presa, ti. 37. 37. Pero é que estou facendo unha traducción romano... 37 edición, 37ª edición da festa da Romaría da Rosquilla de Abades en Silleda. Atención, o domingo de Pascua. Díxeno ben, non? Sí, sí, Díxeno perfectamente. ben alto, sí. É ben alto, porque Sí, me escoiten en Abades. Menuda en P Silleda. mayúscula. Sí. Pascua. Pascua. E aí estaremos, bueno, aí estará Xulio Mato, seguro, comendo. Pois supoño. Supoño que sí, non? Ti és de... Pois son de rosquilla. Es de rosquilla, es de rosquilla. Sí, sí. Bueno, está moi ben esta festa porque sabedes que en Abades fanse as rosquillas das máis famosas, igual, de Galicia, non? Das Hai máis moitas- ricas. Hai moitas moi coñecidas e as de Abades son unha delas, así que vos, para sorprender a María José, tedelo bastante complicado que ides facer, Xulio Mato. Eu non podo competir ca rosquilla. No, claro que non podes. Ni non vas a intentar. Traio unha alternativa completamente diferente. Vou facer unhas rosquillas salgadas Como? moi ricas. Como? Ou vou intentar, polo menos. Como? Estou vendo polo aí? Sí, pois eso, pues con polo, queixo, pataca e unhas especias. Rosquillas con polo. Rosquillas de polo. E con queixo. Polosquillas. Polos quillas. Pero É moi crocantes, de verdad. Pero Sí, sí, sí. isto é certo, o sea, Que sí, que sí. estarme vacilando, estar vacilando a xente de Abades. No, Dios me libre. Dios me libre que quero ir ali tomar o vermú contento, que este todo o mundo contento. Atención, señoras e señores Non de Abades. é para competir ca rosquilla de Abades. Xulio vai facer rosquillas de polo E queixo. Queixo. e queixo.
Menos mal que sempre temos a deusa das tortas para facer algo digno da xente de Silleda, da xente de Abades e da xente que nos ven a voltas co prato. Señora deusa, que vai facer? Vou facer rosquillas. Onde miras? Estaba mirando para arriba. Está mirando para casa como... Estaba mirando para o ceo, a ver si... Estaba pensando. A ver si... Esto é cando miras para arriba para pensar. Queres mirar outra vez para o ceo, a ver si... No, xa Acaso. Vale, a ver. Vou facer rosquillas. Non van a ser como as da Abade, pero intentarei que sexan unhas rosquillas moi ricas e van a ir ademais cunha salsiña de limón e vainilla. A ver, isto vai ser unha batalla, lo. Sí. Podemos facer batalla. Que isto vai ser, claro, vai ser unha batalla das nosas, non? Pois, señoras, señores, hoxe no Voltas co Prato temos rosquillas doces contra rosquillas salgadas. Ostra, é que hai que poñerlle unha música a isto, Sí, así máis, así, É que sí. queda un pouco triste No. verlle a cara así. Que non Xulia. empezamos, hoxe non empezamos, Vale, pues veña, señoras, señores, cociñamos rosquillas no Voltas co Prato, imos con Merche Rodal, que xa marchou, como sempre. Que máis dá? Bueno, imos facer rosquillas. Intentaremos que Imos facer rosquillas. É moi importante cando facedes receitas de repostería seguir sempre a receita. Vale. Eu sigo sempre a receita. Aí tedes, mira a receita, Está ben. As reposterías son matemáticas, Que hai letra máis bonita, Oh, va. Bueno, non me esforcei moito. Precioso, que caseiro todo, que bonito, Bueno, primeiro, pon Además, aí os ingredientes. Está manchado como que usaches, de usada, sabes? claro. Me gusta. Sí, Bater 2 ovos, Vale. Vai na ir lento. Vale. Vai ca masa ahora. vou a facer a masa das rosquillas Perfecto. primeiro. Bater Que ovos. van a ir fritidas. Máis azúcar. Son moi ricas, a verás. Con 200 de azúcar. Teño aquí todos os ingredientes pesados, Vale, vale? vou ir eu lendo os pasos da receita, Veña, vale? va, a ver se entendes. Paso número 1. Bater ovos, máis azúcar, reladura de limón, anís Importante. e aceite. Moi ben, porque ademais ti eres unha muller que lle gusta moito de aromatizar. Bueno, se hai limóns da casa, sempre teñen moito máis aroma, Mira, de feito, nós temos un limoeiro na casa de miña nai, en Arzúa, temos un limoeiro que ten un porrón. Maceiras. No, espera, non é broma isto. Temos un limoeiro que dá limóns todo o ano, pero unha barbaridade de limóns. Están boísimos. É É que super cando curioso, fas- porque claro, ti cóllelos e xa ulen como cando pelas un limón calquera, sabes? Ulen moitísimo o limón. E dan É unha moitísimo, pasada. moito máis sabor. Sí. Bueno, botamos xa os 2 ovos, a reladura de limón, o anís. O anís. Aí está. Que pasa? Queres medilo con algo? No, está, miras. mira aquí, collo. Non miras. Ti bota así. Aí, a Cando chorro. son 70, vale. Ah, chorro. Sí, pero teño que saber máis ou menos que chorro ten A que ser. chorro. Así. Creo que daches corta, bótalle máis. Faime caso, gírate por mí. Pasaches. Sí, que vale. É broma. 70 de anís 12 e agora 80 de aceite de oliva. Perdón, de xirasol. Suaviño. Sí. Vale, pode ser de oliva e aquí- suave tamén, pero aquí xirasol pon está ben. tamén que peneiras a fariña con lévedo. Sí. Teño, primeiro xuntamos aquí, temos todos os ingredientes húmidos. Claro. Seguramente haxe xente na casa que vai estar dicindo isto xa nos pasou outro día que fixemos rosquillas, que Que por chama a pasou? xente e di eu non fajo así. Bueno, sí, claro, sempre. Claro, xa, porque en cada parroquia de Galicia En cada casa hai unha receita de rosquillas. probablemente haxe unha receita de rosquillas, exactamente. Entón, non o tomedes todas a mal. son boas. Claro, non o tomedes a mal se non é igual a que tedes vos na casa. Non pasa nada. Pero aínda así que nos chamen ao 664-483-419 porque ese é o teléfono da Voltas co Prato o que podedes chamar para falar con nós, para contarnos como é a vosa receita de rosquillas ou para ganar cartos, que é tamén interesante. Eso está moi ben. Ademais, xa estamos na época da declaración da renda, entón, Fan falta os cartiños. fan falta. Igual os tes que declarar o ano que ven, pero este ano non. Así que iso é importante. Recordade que repartimos 50 euros dunha vez e 50 doutra no Voltas co Prato da televisión das rosquillas. Sí. Mira como dá. Mira, despois vouche enseñar a facer unhas cousiñas moi guai con estas rosquillas, que para a túa receita que tes na casa tamén che vai servir. Moi ben, pois vou te deixar aquí Eu vou coa túa receita de peneirando. rosquillas e imos, mentre peneira Merchi, con Xulio Mato. Non é de Abades, pero é de Silleda. Te gusta el pollo, a ti te gusta el A ver si te pollo. gusta este, Atención a que ven aquí, señores e señores. No, paramos la música. Paramos la música, porque hoxe Xulio Mato fai saltar polos aires a gastronomía galega. Eso nada. Sí. No. Sí. Non flipes. Hai xente no sur de Galicia que fan moitas rosquillas, hai xente no centro, como Bueno, Silleda. se me vai quemar a manteiga. Voucho contar, despois montas os teus speech. Vale? Importa. Vale. Mira, piquei un par de peitugas. Vale. Vale, botelle pemento doce moído, un poquinho de curry, un poquinho de pementa, un poquinho de sal. Ainda por riba. Sí, Para que e sea, ahora pa que mira. sexa máis gallego, curry. E agora que o teño... Aí. Eu non dixen que fora gallego. Vale. Vale?
Vamos Con manteiga? a facer un traspantojo. Non, xa. Un traspantojo. E creucho ben. Mira, ahora vamos a ir salteando eso. Entón, ahora pode facer o teu speech, porque xa non se me queima a manteiga. Vale, pois señores, esos que están vendo aí é polo, con manteiga, É con pataca, un sacrilegio de rosquilla. con queixo que van ser rosquillas, en teoría. Vou poñer uns guantes para que quede todo máis higiénico, vale? Acordou Xuxe. No, eso é moi higiénico. Eres. Mira, Bueno, vamos. que digo eu que se alguén se sente na casa ofendido pode chamar, Ou vai dar un paseo e despois chama. Ou que vai dar un paseo que se cabre ainda máis a cando chega a casa diga me cago na... Que non, E eu chama. repito, eu xa falei aquí ca xente da Abades que dixen que eu pedín perdón porque non quero desvirtuar a rosquilla da Abades. Non ten nada que ver. A rosquilla da Abades xa fixen aquí, e gañei. Pero a miña pregunta é, pa que pides perdón preventivamente? Por si acaso. Se a vas liar, pa que pides Pero perdón? na vou liar. Mira, aquí teño pataca cocida. Vale? Vamos a cambiar de bol. Vamos a escorrir. Ten que estar algo morna, vale? Para que se nos desfaga ben. Hai 4 patacas aquí. E todo isto vai dentro da rosquilla. Todo isto é a rosquilla. Ah, é a rosquilla. Isto é a rosquilla. Ah, non vai haber masa de rosquilla. Esta é a masa da rosquilla. Isto é a masa de rosquilla. Sí? Sí? Que sí. Pois sabes que teño unha dabadas aí detrás. Sí. Pois vou chamar. Vou chamar, home. Chama. Sí, home, se vou chamar, se te digo que chamo, vamos. Por favor, que pase, que intente poñer boa cara a isto. Se pode. Que pase. María José de Abades, un aplauso para ela. ¡Olé! Ven, por favor, arrímate aquí. Arrímate aquí adiante. María José, benviga. Como está? No. Xa dixen que non quero facer nada contra Abades, María Nin contra a José, di cales son as rosquillas. Las rosquillas nuestras, las del domingo, las que tenéis que subastar, son estas. Estas son as que subastades vos. Sí, O sea, o domingo de Pascua. domingo de Pascua. Non son de polo. No. Pero bueno. Nin de queixo. No. Nin de pataca. Pero bueno, es como la hamburguesa de tofu, es lo que hay. El nombre, rosquillas. Eso é. É porque ten a forma da rosquilla. Ves, é como a hamburguesa que fixeches outro día, é verdad. Que hamburguesa? Que era de mentira, a que fixo Lucía, que era de Lucía, mentira. sí. Era de Eso- mentira, pero chamas de hamburguesa Eu se igual. fago hamburguesa, fago de verdade. Vale, por rosquilla de mentira. Rosquilla de mentira, pues podemos chamar María así. José, a ver, isto entendo Cuéntame. que é para nós, non? Gracias. Sí. Mira, xa te regalo para Noelia, que está de cumple. É certo, que estivo. Bo, estivo, Como lle pero chamades mañá. isto? Bolo, non? Bolo. O bolo de rosquillas. Sí. Entendo que isto é o que se subasta, non? O domingo de Pascua. Sí. É para a pena ir a ver os bolos que fan, porque son moi chulos, Ah, Sí. que me chivaron, que empezan hoxe a facer as rosquillas, pode Sí, ser? estamos preparando ya, sí. Pero ¿cómo? En este momento ya están haciendo O rosquillas. sea, agora mesmo. Ahora, sí, en Abades, en la parroquia de Abades, en el teleclub da Asociación Acosta, están facendo No rosquillas. teleclub. Chámase teleclub, hecho que hai. No, si me encanta. Chámase teleclub, Pero si xa non como hai antiguamente, teleclubs. teleclub. Sí que O hai non moi sé poucos. teleclub. Teleclub de Abades. Ostras, encántame que no teleclub os xuntedes a facer Verdad, rosquillas. centro social, non, teleclub. Teleclub. Pois estaban ali A no tele pequena, temos que comprar unha grande. Sí, é das vellas, seguro. É das non? vellas de culo. Sí. Bueno, e Xulio Mato, faiche estas cousas, contalle un pouco como van ser. Mira, Rápido. aquí teño un polo en tiras que adobei con un poquinho de curry e pementa dulce cheira, moído. cheira moi ben, Cheira moi ben, verdad? Mira, aquí teño pataca cocida, pementa, un poquinho de queixo relao, ahora vamos a picar isto ben picadiño e vai ir aquí mesturado. Ajá. Vou ter os guantes hasta o último momento para non... Porque é un pouco... Bueno, que guantes hai nas casas. Sí. O sea que non... Vale, Quero ahora que vamos a ir saibades que pouco eso a van pouco. ser rosquillas, vale? Van ser. ter forma de rosquillas. Ahora vou ir picando o polo e vamos ir metendo aí. Vai ter forma de rosquilla. Bueno, pois esta é a idea de Xulio Mato, que che parece, María José? Original. No, original é a palabra. Sí, original. Sí. A ver Original como lle é a dá pa- forma. A ver. Eso terá lo que descubrir dentro dun cacho. Ti máis todos os espectadores da televisión de Galicia. Vamos ver o de Merche Rodal, veña. Vamos Esta como boa deusa das Hola, María tortas. José. ¿Qué tal? Como boa deusa das tortas fai rosquillas. Estou facendo rosquillas, pero dobres. Ostras. Ajá. E ahora as firtimos aí. O aroma, o aceite está un pouco aromatizado. Que fixen? Fixen unha masa de rosquillas. Sí. Teño aquí, con cada masiña de rosquilla vou collendo e vou facendo como se foran croquetiñas. Coa man Poñes tú aí. un pouco mollada en aceite, doulle voltiñas e teño como unha forma de noz. Collo dúas, poño unha con outra, fago un buraco no medio e fago así. Por que dúas, Merchi? Porque non eres capaz de comer unha rosquilla sola, sempre colles dúas. E así se as comes xuntas. Vale, o razoamento é ese, non? Entón, con todas as receitas que tedes na casa, con cada un que ten a súa receita, pois pode probar. E podes facer dúas, non? O sea, podes claro. facela exactamente igual, non? Ou podes facer unha, sabes? Se queres facer unha, pois unha.
Moi ben, sí, está dando moita caña, verdad, o aceite? Claro, quero que se faga isto un truquiño. Pode usar eso dos trucos que facedes? O cacharro? O cacharro, pode usar o queres usar o cacharro. cacharro? Sabes que ti non usaste o cacharro. Nunca. Nunca, Bueno. mirei vos usalo, pero eu non usei nunca Vale, o pois o cacharro. cacharro é moi fácil. Ti o cacharro, para usalo, tens que pedir á cámara, tens que dicir, ponme un cacharro, pero tens que quedar mirando á cámara, mentres poñen o cacharro. Vale, María José, ti tamén. Temos que mirar os tres á cámara, vale? Vale, perfecto. Vai dicir, ponme un cacharro, poñe un cacharro, despois falalle á cámara. Veña, cando queiras. Ponme o cacharro. Truquiño para facer as rosquillas. O aceite ten que estar quente, pero non moi quente. Si está medio frío, enchoupan. E se está moi quente, fanse por fora, pero non se fan por dentro. Entón o aceite, así como si tivemos 9, pois entre 7, 7,5. Truquiño. Moi ben, Moi ben, vamos a dar un aplauso a Merche Rodal. Estreou o cacharro. Mola un montón o cacharro. Mola o cacharro, verdad? Sí, mola o cacharro. O cacharro está guai. Bueno, pois estas son as dúas propostas que che traen de momento os cociñeiros do Voltas co Prato, que non é ningunha rosquilla de abades. É Bueno, que é difícil competir. Ten Como que haber vamos a variedad, competir? ten que haber Claro, variedad. como vamos a Sí, ten que competir? haber variedade no mundo, home. É verdad, sí, home, sí. si fueran todas as rosquillas iguales, xa me distía. sí, sí, é aburrido. Pero bueno, seguro que nunca viches ningunhas de polo. No, Ves? Estou seguro. nada. Pois, non sei se tes algunha favorita, así das dúas, que digas ti, esta levaba eu para a festa. Non, eu levaría o primeiro plato o postre. Bueno, E está as ben. nosas tamén de postre. Bueno. Ou para subastar as vosas, mellor. Tamén. Pois veña. Vou-te mandar para a zona de sufridor, despois chamámoste, vale? Vale, perfecto. Veña, un aplauso para María José, que está connosco na Voltas co Prato a Televisión de Galicia. Bueno, señores, hoxe acabamos a semana cunha batalla sen cuartel. Rosquillas doces ou salgadas, sí? Escoller vai ser casi imposible, pero iso é cousa de María José, a min que non me dixa nada. O certo é que as rosquillas son de todos, son universais. E teñen a virtude de transformar 4 ingredientes básicos, fariña, ovo, azúcar e aceite, nun símbolo de celebración e unión. Na península son famosas as tortas e as lisas, e tamén as de Santa Clara, que levan merengue. Aquí, en Galicia, a tradición sei que comezou en Ribadavia, e logo fomos inventando. E agora casi temos unha receita por parroquia. As de abades son famosas polo seu sabor e tamén porque levan unha boa molladura en xarope que as deixa así de espectaculares. Lembrade que fan festa este vindeiro domingo de Pascua con música, subaste de rosquillas e, por suposto, moitísima troula. Xa nos contaredes que vos parecen as nosas propostas en @voltascoprato e lembrade que ata luns temos un sorteo maravilloso, precioso, espectacular, activo do libro máis demandado e cotizado de Galicia. Non o dicimos nós, diu a editorial. E nós facémoslle caso. Imos con Xulio Mato. Hola, Julius. Hola, Que tal? moi ben. Ainda non quitache as luvas? No. Iso é que estás traballando. Ese que estou traballando. Sí. Vamos a ver que a primeira. A ver o que sai. Mira, lo hacemos. Mesturaste Fixen a todo, masa, non? Sí. A masa é pataca, polo, fariña, queixo e nada máis. E temos aquí xa a primeira. Ves? E teño un super truco. Preciso o cacharro. Oye, a ver, Dígame. queres o cacharro porque o pediu Merche, verdad? No, quero cacharro porque teño un super truco para facer un bo rebozado. É que non podemos estar pedindo cacharros, Hit. Cacharro, por favor. Teño un super truco. Espera, que se puña o cacharro. ¿Dónde está? Xa se puxo, pero non estabas atento. Ti cando pides o cacharro van poñer o cacharro. Pues veña. Entón tens que Cacharro. esperar. Tens que esperar a que... A ver, que poñen o cacharro e cando desaparezca o cacharro da pantalla, falas. Vale, cacharro. Se queremos un rebozado moito máis fino, en vez de batir os ovos, pasámoslo pola batidora de man. Entón vai nos quedar moito máis licuado e vai nos quedar un rebozado moito máis fino. O ovo. Super consello de Xulio Mato. Moi ben, Moi ben. Ves como Era facía solo todo? para poñer o cacharro. Mira, entón pasamos por fariña, ovo, Ovo. e vamos a dedicar este rebozado a Juan. A Xan, o noso rexidor. A Xan o rexedor, Que vale, lle vale. encanta cando facemos un rebozado con cereais. Con cereais de millo. Sí. Porque ademais é unha boa pregunta de concurso, ves? Sí, pois a ver, dalle. Imos coa pregunta de concurso, veña. Que ingrediente utiliza Xulio Mato no seu rebozado para as rosquillas? Cereais, flocos de millo. Para que queden crocantes, non? Flocos de millo. Dan, cereais de millo. Sí, Flocos. cereais de millo, veña. Son flocos, Seis- non? Sí, 664-483-419, chamade a Voltas co Prato, que utiliza Xulio Mato para que lle queden as rosquillas máis crocantes. Flocos de millo. Moi ben, chamade a Voltas co Prato, vale? Porque repartimos 50 euriños agora, 50 despois, así que estade moi atentos e atentas ás preguntas dificilísimas que facemos aquí. Estaría ben tamén que a pregunta fora o que decimos no cacharro, O super truco, o super consello. Sí. Claro, pero eso sae de examen. Para Ahora. estar súper atento. Ahora, Claro, Merche. que eso sae de examen, no se pregunta de...
Dime. Mira que ben lle quedan, Están guai, están guai, moi chulos, a que teñen sí? unha pintaza. Van ser de Ahora, polo, Bole, que iso? Te crees que van a estar malos, eso? Vai estar boísimo. Eu O problema é que non é doce. Claro. Bo, que se non podes tomar azúcar, bo, tampouco podes tomar desto que ten sal. Isto é unha batalla doce e salgado, a ver que engaña hoxe, sabes? Se Claro. a rosquilla tradicional ou as inventivas de Don Xulio Mato. Nunca sabemos que é o que pode pasar aquí, Bueno, ahora, mira, teño xa 4, vou quitar as lúas. Ostras, que guai, É Gústame, que quedan guai, Gústame, sí. E despois, claro, ao fritilas van quedar super crocantes polos flocos. Esa é a idea. Moi ben, moi ben, moi ben. Ahora hai que tratalas con cuidado, porque é unha masa un poquinho tal, despois vai a endurecer. Claro, é que Vamos a ver, eu como que lle está. vexo o medo que lle teño, por exemplo, é que se desparramen ou que se No. desfaga un pouco. No. Non? Non diría. Vale, vale. Claro, se ves que se che desfai e tal, metes un poquinho máis de fariña, un pouco máis de pataca, vas xogando con eso. Coas O texturas. importante é que quede, Vas xogando coas texturas, é como importante. dixo Merchi, que non este demasiado quente o aceite, para que non choqueime por fora e quede cru. E para Ole. que todo o que temos aquí está cociñado, Ostras, mola, Sí, é que me está empezando a gustar, Ah. Eu quería me meter contigo, pero Xa te metiche. levarme un tupper isto, sabes, ao traballo, chegas eso con se isto, para. a xente alucina, Home, claro. Se non ten que Sí. flipar. Sobre todo ti, que estás tantas horas no chollo que tens que Verdad? dar comida. Imos a Boqueixón. Marina, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Como estás? Estou aquí meando para vos. Bueno, vale. A ver, é unha boa cousa que facer. Sabes? Era peor, como di no meu pueblo, outros meten as tragaperras, é peor. Sabes? A mí gusta-me moito eso. Bueno, moitas gracias, Marina. Bueno, pues mira, estamos facendo rosquillas. É unhas rosquillas un pouco especiais, que son as que fai Xulia Mato. A ti unha chulada, gustanche as rosquillas? A mí sí. Pois mira que rosquillas tes aquí, Home, Pero esta... as rosquillas con mesas non. Eu... Como que non che gustan? Nunca Pois probei. siguiente chamada. Porque nunca as probou, dixo, millores de merchi. Pero bueno, mira, Xulio Mato pode che dar 50 euros e sabes que ingrediente utilizou para que as rosquillas lle queden máis crocantes. Pois botoulle a fariña, polo, Por fora. E por fora, de que é o rebozado? Fariña, ovo, De... aí Fariña, ovo, ovo e... A ver, máis é? utilícense para o almorzo. Co leite, Ai. co leite. Como? Con leite. No, esto. Que... Os cereales. Vale. Menos mal que estiveche atenta, Marina, eu vou che dicir unha cousa. Para ajustarche o programa non lle prestas atención. Eu non cho quería dicir así, pero bueno. Sí que querías. Mira que o repetimos, Marina. Bueno, Repetímolo moito. Ainda así, vamos te dar os 50 euros, vale? vale. Veña, vale. moitos parabéns. Xa sabes que podes vir cando queiras, vale? Eu teño gana de ir, teño gana de ver que vinte aquí unha vez aquí en Boqueixón que estaba dando un... Coa filló ou así, ou nalgún prejón. Sí, traballando non. E falei contigo. Ves? E como é contigo? A comer comigo. Carai. No, seguramente na festa da filló. Falou contigo. Quen pagou, Marina? Chámame. Bueno, pues vente un día por aquí. E como fago con eso? Non te preocupes que che toman ahora os datos, non te preocupes. Vale, bueno. Veña. Un besiño grande. Un bico. A loguiño. Chao, Marina. Chao. Chao. Deixamos a Xulio Mato aquí, que xa sacou as súas primeiro. Sí, pero quero que vexas as rosquillas. No, é que quero velas. Que son, mira, Quero... crocantiñas, mira, están súper crocantes. E tes un entrante moi chulo. A ver. A ti que che gusta o fútbol, isto para ver un partido, cantas con Non está mal, pero parecen a roda dun tractor. Venga, vamos con Merchi Rodal. Vou facer unha salsa, Merchi, é verdad. Parecían rodas de Ten moi tractores. boa pinta. No, bo aspecto teñen, e van a estar boas. Pero non son tan bonitas Sí, como son estas. Estas quedaron moi bonitas. Claro. É máis eso, ao ser dobles, son un poquinho máis Buah, grandes son e siguen enormes, mantendo a forma de Corricos. dúas rosquillas. Cando aínda estean quentes, rebozámolas en azucre con un toquiño de canela. Sí. Isto xa vai en gustos, máis menos canela. Eu botolle canela, a min gusta, me rebozado con canela, bu. Así, vale, deixamos por aí. Cando estean quentes, porque se despois están frías, xa non collen o azucre igual, vale? Reboza. Rebozo. Ves, mira, esta está un pouco... Non lle Esperei teñan por ti, mira, estas non- foron quente. Claro, non lle chores esperei a canela, nin o azúcar. Esperei por ti e ves que xa non Sí. colle tan ben o azucre. Entón son o culpable. No, eu non quero volver a coller o cacharro, pero Vale. para que sepas que cando están quentes é mellor rebozalas en quente. Cando estén quentes.
Veña. Bueno, facemos unha salsiña para acompañar. Sí, claro. Teño aí medio litro de leite e 2 cascas de limón, ves? Para Home. aromatizar un pouquiño. Que raro aromatizante, verdad, Merchi? Vimos facer unha salsiña de limón e vainilla. Ai, que rico. Aí está quente. Entón, rico, esto... De limón para e acá. vainilla. Sí. 2 xemas. 2 Vale. culleradas de azúcar. Sabes que non vai a ser unha salsiña así moi doce. Unha cullerada, 2 culleradas para medio litro de leite. Vale. Batemos. Bátelo ben, non para que quede todo bastante Poñemos uniforme. a fariña de millo refinada, maicena. Vale. Podía coller o papel e dicirche que son 15 gramos. Queres que eu mire no teu papel? 15 gramos. No, pero si fai queres, falta. comprobámolo no teu papel. No, pensei, confirmei. Sí, son 15 gramos. Correcto, correcto, moi ben. Remexemos. Ole. Ves que vai collendo ovos, xa vai collendo a fariña. Bótame un pouquiño de leite, pero pouquiño, eh? Estás segura? Sí, pouquiño. Vale, dime ti, Xa. Así. Moi ben. Seguimos Deixo aquí remexendo. fervendo. Sí, porque ahora todo isto, ves, xa non está pegado no bol Ah. e agora vai todo para dentro. E isto todo vai facer xa que se convirta en crema. Claro. Moi ben, claro, polo ovo. Hasta ahora No, é pola maicena. É é pola maicena, verdad? sobre todo. Entón, agora que ferva un pouquiño despaciño, hasta ahora unha salsiña, un toque de limón. Para que sexa tamén de vainilla. Trampeas. Pouquiño, eh? No, bota de vainilla. Se tivéramos vainilla de verdad, moito mellor. Vale. Non vos pasedes tampouco con isto, porque senón sabe artificial e non É está rico. bastante invasivo, non? Si Sí, te pasas. un pouquiño solo, Buah, vale? ¿Qué terminología utilizas, señoras? Que pasa, ti? ¿Sí? Estou aprendendo neste programa. Cada día máis divulgador. Neste... Eu teño que facer unha salsa, que fago? Os Ten que espesar. Cando ferve a maicena espesa a salsa, xa temos lista. Fresquiña, da Que neveira, maravilla. moito máis rica, vale? Unha vez que ferve, xa podes retirar Sí, un do lume. sí, Porque xa xa está. vas dando voltas e xa vai espesando. Sí, importante remexer para que non pegue no fondo. Voulle recordar á xente que con isto vas poder mollar as rosquillas, Sí, esta é a salsiña para mollar as rosquillas. Isto Justo, parece que che gusta máis a salsa que as rosquillas, Bueno, é que Sí, sí. isto realmente é como se espesas máis, fas unha crema pasteleira. E a Wow. crema pasteleira é a mellor crema que hai no mundo. É buenísima. Non entendo ese... Eu vou No, facer unha salsa tamén, pero en hora galega. Vou facer. Veña, vamos con Xulio, veña. No, digo que o que a xente que non lle gusta a crema pasteleira non é xente de fiar. No, a xente que non gusta crema pasteleira hai que quitarlle a documentación. Sí, o sea, terlle que quitar o a nacionalidade. a documentación. Sí, a No, no, documentación, sí. a nacionalidade. O pasaporte. Pasaporte. O pasaporte, que non podes... E o DNI. Todo. E o carné, e os puntos. É o carné, todos os puntos. Bueno, Todos os puntos. un ovo. Vale. Mira, o aroma que queiramos. Eu botei un poquinho de tomiño, vale? Ostras, é que me está petando a cabeza, claro, porque vimos de facer unha salsa doce e agora metes aquí allos, son allos. Allos asados. Allos, ovo. Claro, vamos a facer unha especie Vale. de mayonesa e despois vamos a botar un toquiño de mostaza. Vale, é un trampantojo tamén. Vai parecer unha crema pastelera. É que- Sí, sí. Como o día que Mareche, acordaste? Un día tamén que di, mira que crema tan boa. Era iso que era? É unha moi picante. Era... Ni má, fervía iso. Son travieso. Sí, sí. Bueno, entón, mira, unha cabeza de allo asada. Vale? Enteiro. Enteiro, porque Vale. o asalo non queda tan fuerte como Vale. cru, vale? Ahora vamos a botar. É como se fóramos facer unha mayonesa, vale? ole. Non lle botamos aínda a mostaza vai ir despois. Entón, agora, vamos a triturar. Ole. É guai, porque xa de tantas maionesas que vexo neste programa parecen facilísimas de facer. Sí. É importante que estén todos os... Cacharro, no. No, É importante que no, estén- non vamos pedir máis veces o escoita, cacharro. É importante que estén todos os ingredientes á mesma temperatura. Eso xa Vale. decimos varias veces, vale? Porque así non se nos corta. Mira, xa está espesiña. Hola. Podemos lle dar todo o que queiramos, pero a mí gustame que aparezcan os trociños de allo por aí, vale? Entón, Vale. vamos a deixar e agora vamos a botar unha culler desta mostaza. Ostras, o vai estar bo, Home, claro que vai estar bo. Que pasa? Que non é doce, pero xa, non ves? Como cada vez parece máis unha crema pastelera. Na verdade que sí. Con vainilla de verdad, ten os tropezos da vainilla de verdad. Sí, mira, é que unhas rosquillas como estas, ricas, con polo, además un polo que está salpimentado, máis que lle botaches curry Curry e pemento doce e moído. pemento doce moído. Que animalada, que animalada. E agora- Ainda por riba. E agora temos unha crema pastelera, mira. Con isto, bueno, unha crema pastelera. Non é... No, unha salsiña de mostaza, que podemos Ole. chamar tamén maonesa de mostaza. Pero vamos a ter isto despois. Rompes, mollas. Isto é unha virguería. É porque fixete solo 14. Pois porque non me dá tempo a facer máis. Eres Non sabía máis- que ibas a enredar Eres tanto. máis agarrado, Claro. non se conoce O color da da carteira. Veña, vamos falar con a nosa convidada de hoxe, vamos falar con María José Dabades, vamos. Veña. De verdad, isto eu del sabor. Sí, que cuando quieres todo lo haces
Ti, María José, vou che dir unha cousa. Que? Eu sei que viñas de Abades Sí. falar das túas rosquillas, da túa festa, non? Sí, sí. Das poxas aí que facedes, vendendo os bolos eses. E mira o que che trouxeron. Bueno, hecho que hai. Mira o que hai aí, nesas dúas imaxes. O importante é que haxa variedade. Toda a comida. Variedade aquí hai. Sí, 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 sí. Eso é certo. Non sei se hai algunha... Bueno, supoño que as de Xulio que che dan curiosidade, non? Entendo. Sí, tamén, sí. Porque as de Merchi, entendo xa as probaches, igual non saben exactamente igual que rosquillas que probaches, pero Sí. as de Xulio sí que... Non as probei, sí, está claro. Pois mira, é do lado da tua casa, casi, Sí, xa ves, por levar ao contrario. Ves? Por levar a contraria, gústame. Pillou a Xulio Mato á Sí, primeira, sí, sí, xa Moi dixen. ben. Moi Non ben. vai facer algo normal. Algo normal, exacto. Normal. Vamos facer unha votación rápida entre a xente que está aquí. A man alzada, vale? A xente que pense que están máis ricas as rosquillas de Merchi Rodal, que levanta a mão, por favor. Os que pensen que as de Merchi Rodal son as máis ricas ou van gañar. Home, xa, pero pense, que pense. E as de Xulio... Ah, carai. É que ven xente de Silleda hoxe, aviso. Podemos dar, compañeiros, un plano da cara de Merchi totalmente desolada. Porque está pobre fastidiada. Así que, aí está. Vamos con Merchi Rodal, veña, vamos para lá, vamos, María José, arranca. Porque... Un aplauso, por favor. Un aplauso. Pa Merchi, neste caso. Xa fixen as salsiñas, xa puxen aí para ensopar así un pouquiño. A ver, é que Ule moi ben. o aspecto é bo, Sí, fantástico. O aspecto é moi bo, Man, que Sí, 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 sí. Eu levei mal que lle pesa Xulio, como di Sí, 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 ule, ule. Como di ele. Eu creo que moi ben, Merchi? Grazas. Eu, Eu creo que estou sinceramente- contenta como quedaron. Na miña humilde opinión, moi ben. Aplauso para Merchi Rodal, por favor. Gracias. Moi ben. Bárbara de Xulio. Bueno, As calquer de parecido cunha rosquilla é mera coincidencia. Sí, sí. As de no. Merchi e as de Abades son unha sobremesa maravillosa, pero se antes Ule ben tamén. queres disfrutar activando as túas papilas gustativas, Non lle botéis a la salsa esto máis. aquí tedes as de Xulio Mato, Xulio? Pois aí tes, un trampantojo que podía... Quedaronche bastante. Isto podía firmar Sí, sí. calquer rei da rosquilla Curiosas. por aí adiante. Sí. Ahora hai que buscar a maneira de que isto sepa como a Abades. Bueno, veremos que... Non lo veo. No, pero non ten No, por qué. Este é o salada, no, primeiro e ¿por qué? as de Abades son unha sorpresa. De aquí hai que É sacar- unha homenaxe desde sí. o meu mundo salgado á rosquilla de Abades. Que te parece? Por que non sabes facer as sobremesas? Se as fixen aquí, que viva Abades! Ese aplauso tamén para Xulio Mato, que é un crack. Moi ben. Pois nesta loita sen cuartel marchamos porque é o momento de probar. Veña, vamos para lá. E aproveito porque teño que facer a pregunta de concurso, é que non se me pasa. Mira, as rosquillas de Abades, aquí están. Veña, señores e señores que estades na casa, de que é a salsa que fai Merchi para acompañar as súas rosquillas? Vainilla e limón. Vainilla e limón, 664-483419, chamade 50 euros en xogo. A María José xe lle deu igual todo. Eu non lle dixen nada, xa empezou a comer. Faz ben, Empecé por el salado. faz ben, faz ben. O bolo de Abades é para mí, non? Que non é para ti. No, iso para para sorteo. Ah, está para mí. Para todo, para todo. No, a ver. Para todos, para todos. No, María Dá José. unha rosquilla para cada uno. Bueno, puxa, canto das? Ah, é verdad, podía poxar. Venga, Pois Vinte. para o público. Señoras, señores, de que a salsa? Xa está, aí está. Imos a Culleredo. Susa, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Ben, aquí ven dous. Moi ben, moitísimas grazas. Bueno, hai rosquillas de Abades, hai rosquillas de Xulio Mato e hai rosquillas de Merchi Rodal. Ti, sin probalas así, cales che chaman a atención? Home, chaman a atención as de Xulio. Non, xa. Moi ben, moi ben. No, 50 euros. Espera, non era. Ah, vale. Espera. Susa non dixo se era para ben ou para mal. No, dixo que chamaba a atención. Eu con No, eso... chaman a atención, como Claro, curiosas. de un teñen que falar, ben ou mal, pero o importante é que falen. Vale, tens razón. Bueno, pois Susa, por 50 euriños, dime de que é a salsa que fai Merchi para acompañar as súas rosquillas. De vainilla e limón. Moi ben, un aplauso para Susa que leva os 50 euros. Moi ben. 50 eurillos para Susa de Culleredo, mandamos un bico moi grande, vale? Outro para vos. Veña, hasta loguinho, chao. E aí está María José de Abades, que ahora vai dicir eu quedome cas de Abades, xa veredes, pero no, ten que escoller unha. Así que, María José de Abades, quen gaña? A rosquilla doce ou a rosquilla salgada?
Salgada. ¡Xulio Mazo! Sí. Ahí está. Esto sí que non lo esperábamos, ou sí, quen sabe. En calquera caso, señoras e señores, queden coa actualidade, queden coa hora galega e vémonos o luns con máis receitas no Voltas co Prato, como sempre, na Televisión de Galicia. Chao.